Bueno, vamos dar comezo entón a esta sesión extraordinaria da Corporación Municipal de Outes. Bueno, extraordinaria urxente. O primeiro que temos que justificar é justamente a urxencia. A urxencia ben determinada, trátase dun tema que xa coñecen, posto que xa houve un pleno onde se aprobou inicialmente neste caso a proposta de delegación da xestión recaudatoria de impostos sobre vehículos de tracción mecánica e, a urxencia ben determinada, digo, porque había uns prazos que veñen marcados por lei e eses prazos, remataron o prazo no que ten que estar a información pública e esa aprobación inicial rematou justamente o xoves pasado. E iso fixo que xa non fora posible tampouco metelo no pleno de forma ordinaria e ademais non chegaría no ordinario que temos o sobre, non chegaría a tempo para que o que se pretende facer, que é a delegación da xestión deste imposto, da xestión recaudatoria, foran realizados os trámites na Deputación en tempo e forma para que entre en vigor o ano que ven. Entón, esta é a ausencia, temos que aprobar canto antes, de forma definitiva, primeiro temos que pronunciarnos sobre a ausencia. Non sei se queren comentar algo ao respecto da ausencia. Sí, nós con respecto á ausencia temos intención de externos, xa que pouco podemos decir sobre o tema, porque as últimas informacións que temos por parte de membros do Goberno é que o expediente que hoxe se quere aprobar xa non chegará a tempo para ser incluído na comisión informativa correspondente da Diputación, polo cal non se podría incluir na orde do día do último pleno deste ano da Diputación. Con todo isto non podemos facer valoración alguna de urxencia, xa que non sabemos se isto que estamos facendo vai valer para algo. Realmente non sabemos tamén se simplemente vai ser para perder o tempo ou, peor ainda, se vai ser para gastar os cartos dos veciños e veciñas de Outes nun pleno que ao final non vai valer para nada. Por lo tanto, esa é a nosa... Vale. Nada de comentar. Dentro dos servicios administrativos que son quen ten que gestionar este expediente, recabouse a información pertinente, temos que proceder desta maneira e, por tanto, a ausencia é necesaria e temos que manifestarnos en primeiro lugar. Entón, votos a favor da ausencia? Ben. Votos en contra, abstencións, apróbase a ausencia, votos a favor dos grupos do Goberno. É un punto, non hai moito máis que comentar, non? Coñécenos perfectamente, trátase de delegar na Deputación da Coruña a competencia de xestión, inspección e recaudación voluntaria e executiva do imposto sobre vehículos de tracción mecánica ou do imposto municipal que o complementa ou sustitúa no futuro. O segundo punto, evidentemente, é traslado ao acordo definitivo, posto que este sería o acordo definitivo, outro foi o acordo inicial da delegación á Deputación para o seu coñecemento e continuar co procedimento establecido. Entón, non sei se ten algo que comentar. Sí, con respecto a este punto, como acaba de dicir vostede, con respecto ao contido do expediente non vamos a comentar nada, xa que, xa se tratou nun pleno anterior. Agora sí, con respecto ás formas sí que temos que decir, porque creemos que deixa moito que desexar, porque nos últimos 20 días convocarnos a 2 plenos extraordinarios e urxentes, sen pasar todos eles por comisión informativa, o que mostra, desde o noso punto de vista, un descontrol, unha improvisación constante con que este goberno tripartito manexa os asuntos dos veciños e as veciñas de Outes. Non ten nada a comentar. Pois nós tampouco vamos a comentar nada a este respecto. Creemos que é unha boa decisión que se delegue este imposto na Deputación, a xestión deste imposto na Deputación, e que vai servir para un mellor funcionamento do Concello. Entón vamos a proceder a votar. Se os parece ben, non sei se teñen algo máis que comentar.
Bueno, pues votos a favor, votos en contra, abstención. Bueno, pues votas este punto, votos a favor dos grupos de goberno tripartito. E con isto remata o pleno.